Este decreto lo que ha hecho es poner las cosas claras, las cosas explicitadas. O artigo 37 deste Real Decreto crea unhas zonas xeográficas chamados entornos especiais nos cais a correspondencia deses veciños e veciñas vanse entregar nos bucións concentrados que poden ser nos cruces das carreteras, nos cruces dos camiños, etc. etc. Pero la ley está clarísima. Mire usted al mundo rural no le acepta este decreto. Por lo tanto, tenga la población que tenga. Es en zonas aisladas. Entonces, realmente a la parte de población que afecta es mínima, porque no es significativo. O sea, son zonas muy diseminadas. Y yo creo que va a afectar positivamente a la calidad. Parece unha salvajada. Que eu creo que non lle poden quitar o traballo a un compañeiro por culpa destas novas normas que queren sacar. Non podes ti obligar a nadie a que se desplace unha cantidad de metros determinadas para recoller o que é del. Pois, por exemplo, son aquelas vivendas que estén máis alonsadas de 250 metros da vía pública habitual. Son tamén os polígonos industriais, son aquelas zonas donde haxa 25 ou menos habitantes por hectárea, son aquelas zonas donde as vivendas sexan 10 ou menos por hectárea, aquelas vivendas que teñan 5 ou menos envíos postales por semana, tamén son entornos especiais, os mercados, os centros comerciales, as urbanizacións. A máis é absurdo que en un momento determinado, tal como está crecendo o que é o correo certificado, é increíble que se levas unha carta certificada, por que non lle vas levar o resto do correo? É absurdo. E hasta ahora estiveron desplazándose, e se lle din agora a estes compañeiros que non se teñen que desplazar, é unha salvajada. Para min, parece unha animalada. Yo creo que el efecto en Galicia hoy y mañana, si es que lo hay, va a ser minimorum. Que busca este Real Decreto? Busca realmente uns logros económicos, reducir gastos, que vanse perder 400 postos de traballo aquí na Galiza nos próximos 5 anos. Cuando hay un cambio de cartero, ya sea por vacaciones, por una baja, existe un problema porque, en primer lugar, el direccionamiento de las cartas no es completo. A dirección debe ser completa en todos los envíos para que se pueda entregar eficientemente, en la calidad de vida, en el tiempo estimado. Nós, por exemplo, donde máis perjudicados nos vemos é no traballo interior. A hora de tirar ou clasificar unhas seccións para outras, é dicir, traballamos todos para todos, separando os distritos. El correo sale normalmente al día, excepto que sea una remesa masiva. A hora de reparto e a hora de repartir, aquí en Santiago máis ou menos, que penso que despois das reformas que hubo están bastante equiparados. O que pasa é que hai zonas que se necesitarían outro compañeiro máis para repartir, ou dous. Os correos ten unha unidade que se chama unidade de dimensionamento, que vai a ver esas zonas, o que pode crecer, que carteiros necesita, canto tempo se necesita para o reparto. Privados xa casi estamos, xa funcionamos como unha empresa privada, como ente público privado. Vese no día a día, non? Ves que todo sigue igual, que non hai cambios, que tens que facer o teu traballo continuo, que non. Tampouco a polémica dentro non se vive tanto porque o ves. Carencias, yo creo que nosotros contamos con todo el personal, por lo menos aquí, necesario. Todo lo que se pide sí que te lo conceden, vamos, no hay... Yo estoy muy contenta, las cosas como son. Estoy muy contenta con mi empresa. Eso é como está. E ainda menos mal que ten rodas, porque dos hai que van tirando sin rodas, pero bueno, hecho así.